cineastas que fai en San Sadurniño, e ali se fai unha presentación, pero é moi pequena, ali na Casa do Concello, coa xente que participou e cos veciños. Pero sí que estamos con unha distribuidora que se chama Mailuki, que é do País Vasco, e sí, coincideu que o seu estreno foi na India, nun festival da India. O primeiro na India e despois en Pakistán. Non sei cal foi o resultado. De todos modos, é certo que é unha historia moi nosa, pero, ao fin e ao cabo, é unha historia de todo o mundo. Todo o mundo ten aboas, en todos os lugares hai aldeas, en todos os lugares seguro que hai estes pequenos roubos, estes pequenos hurtos, e xente maior que está un pouco, entre comillas, desamparada, non? Sí, a ver, claro, isto é moitos anos de experiencia, como que di. É dicir, coñecer a miña avoa de tanto tempo, saber a súa personalidade, sabes que vai responder así. É dicir, ela xa contar esa historia moitísimas veces, nos patrós, sempre contaba a mesma historia, e eu quedeime con esa sensación de que o que máis lle molestara de todo, o que máis lle tocara o seu orgullo, fora que lle roubaran a bizcochada. Sí, non tanto que lle levaran algún carto, que de feito penso que nin se menciona, ou que lle levaran calquera cousa, senón o feito de levarlle é como se lle tocaran nalgo moi privado, non? Nalgo que podería ser o último que lle podera pasar. De momento non temos previsto, o sea, está en distribución, pero non sabemos nada máis. É dicir, eu teño a sensación de que quizáis a duración igual está un pouco excesiva, e outro dos puntos a mellor que frouxos que ten é que técnicamente é un pouco sair do paso, entón, pero eu buscaba se tiña que priorizar entre facer unha cousa máis bonita ou máis estética e coller a realidade dela, eu escollín, nesa decisión escollín esa, a pesares de que sí que hai cousas que van un pouco atropeladas, pero é que a forza penso que a ten por aí. Entón, non sei, parece que a nivel de distribución, polo que me contan os distribuidores, pois a mellor non funciona tan ben, pero bueno, veremos, eso é máis algo. Eu sempre tive por afición, pero certo que o ano pasado estive aquí con a curta, con Ferrol Mora tamén documental, que fixen con Cristina. É certo que o documental deixaxe moita máis liberdade, é dicir, é moito máis, non sei se cómodo, pero máis auténtico da parte do documental, de poder recrearte moito máis, tirarte moito tempo, poder estar ali, chantar a tua cámara, eso é un rollo que está guai. Entón, a min é unha parte que me tira. Pero, bueno, non penso abandonar a afición, estou traballando en alguna afición, bueno, supoño que unha afición, un documental, ou o que sexa. Bueno, eu non sei, que me pillas así un pouco bote pronto, pero unhas curtas que me gustou, creo que o vin en Cannes, gañou fai un par de anos en Cannes, foi Curricán de Álvaro Gago, que me gustou especialmente. Bueno, o coñezo personalmente, penso que fai cousas que son interesantes e gustoume bastante. O rollo, quizáis levar ese novo cinema galego que está así, un pouco na onda da ficción, que quizáis non se levaba tanto, e penso que o recomendaría. Moitísimas grazas por invitarme e por seleccionar a curta, para non ver máis.